o máis importante, ou polo menos o que nos debe de mover a todos e a todas cando estamos en política, pois é que realmente sexamos útiles para o noso país, que melloremos as condicións de vida da nosa xente. E nós, efectivamente, o que pensamos é que Galiza sufre un marco no que cada vez non só que teñamos unha irrelevancia política menor, senón que realmente non podemos tomar decisión sobre aqueles aspectos que son centrais para as nosas vidas, ben no ámbito económico, ben no ámbito social, ben no ámbito cultural. E, polo tanto, desde a defensa do dereito a decidir, o que queremos é poder decidir como galegos e como galegas, e como decía na miña intervención, eu creo que cando podemos decidir nós e evitar que outros decidan por nós, pois vai nos a ir moito mellor individual e colectivamente, e creo que non temos que ter medo a ser independentes, porque o peor que nos pode pasar é esta relación tan asimétrica que temos. Ao final vemos que hai un Estado que está tomando decisións contrarias aos nosos intereses e nunha relación con este país que non é de igualdade, é de subordinación e de dependencia. Eu creo que o problema político máis grave que temos é o da dependencia, que nos afecta no político, no económico, no social